Con estes días tan maravillosos que estamos tendo, presta, verdade? Apetece ir aí á horta, plantar algo, recoller algo do que temos xa ali plantado. Como estás, Nusca Chus? Estou encantada, pero mira, o que as persoas que nos gusta ir á horta, danos igual que chova que cante o sol. Sí, é como un cacho de paz que tens que ir como para estar ben ese día. O sea que... É a mellor terapia, verdade? Cando Sí. estás así triste, Sí. un pouco agobiado, con problemas, mira, Ali desaparece. Ali, a ver, eses seres vivos, sí. parece que revives. Ou arrancar erviñas, ou a coidar do repolo, porque tal, é que eso é como unha terapia de zen. E pensar que con pouco que fagamos, é moito que recuperamos, é verdad. Que maravilla, que gozada. Pois mansa obra, que temos aí unha manchea de consultas dos ointes da tarde, Iago. Que creo que nos vai ver ben, porque me estou dando conta hoxe que falamos dos lentes. Cameche los lentes, non? Sí, non? Bueno, teño 50, porque... Vale. Como... Pérdelos, non? Tamén. Non, perdón, onde puse unhas gafas, Dios mío, ao final acabo tendo unhas no coche, outras no... Teño 50 pares por ali tirados, e a veces non encontro ningún, Canto máis, comezamos pois con estas consultiñas, dinos por aquí. Vamos. Por primeiro, Celi Extremadouro, que non podía faltar unha consulta súa, por primeira vez probei a pera melón. Non me gustou. É a primeira vez que oímos iso, Igual, ou non o deixei madurar suficiente porque comino cando estaba amarelo, ou seguramente estaba verde, pero para o ano intento outra vez. Hai que insistir. Pregunta: cando é o tempo de facelos agora non me acordo como se dice esta palabra en galego. Pero veño, solta en castellano, que te perdonamos. Abrimos aspas, esquejes, echamos aspas. Os esquejes de que? Entendo que... do pera melón. Claro, entendemos eso, claro, do pepino melón. Sí, e por certo, mándanos tamén foto do seu xirasol. Cantas cousiñas nunha pregunta, Creo que é o oso de peluche. A ver, Nusca, a ver se... Sí que é o oso de peluche, sí. Tamén chamado girasol Dalia, porque está tan cheo de pétalos que está totalmente coberto. Non se lle ven as pipas, pero están, O sea, xusto detrás deses pétalos están as pipas. Como facer para... Cando é o tempo de facer os esquejes do peramelón? Agora é un tempo maravilloso, pero se fai moito frío, xa ali de onde era de Pontevedra, me parece que ali non vai a facer heladas, seguro, así que pode facer os esquejes en fora, na horta, onde teñas a planta dela. E, se vai a facer moito frío, os esquejes en unha macetiña para a parte de dentro. O sea, para a parte de dentro, nun interior, ou nun albollo, ou nun invernadero, ou algo así. E non lle gustou o pepino melón, pero estou segurísima que estaba verde, porque o pepino melón ten que coller un tono anaranxado e as franjas violetas que atravesan de arriba a baixo teñen que ser, o sea, moi visibles, violetas total. E está riquísimo, o sea, sabe a melón, que pode ser que non lle guste, pero bueno, que o sigue intentando. A probar outra vez, outra vez. Sí. Veña, pois imos con outra consultiña. Por aquí falamos dende a Serra do Galiñeiro. A persoa chamase Monse. Mándanos un vídeo, que por certo xa lle mandamos a Nusca no seu momento, un vídeo para que Nusca vexa como está esta maravilla de planta, a lufa. Está cheiña de froito, pero moi verde aínda. E por outro lado, quere que lle aconselles cos xirasois, porque cree que llos comen os paxaros. E con que sería bo tapar esta planta? Se pode, claro. De novo, grazas, e ata o domingo para volver a verte nos teus directos. Nos directos. Bueno, que este tamén é un 7 en 1, non? Unha pregunta de todas. A xente aproveita para xa xuntalas todas. Unha pregunta racista. É que isto, temos unha lista da garda para Nusca. Sí. Vou ter que vir tamén mañá, mes pasado mañá. Bueno, vamos alá. O primeiro, os girasoles, é verdad que os paxaros comen as sementes, porque agora mismo non están abundando moito a comida para os paxariños e botarse a comer as pipas do girasol. Se ela o que quere é usar as pipas para salalas, tostalas e comelas mentras ve a película do sábado á noite, o que ten que facer é, cubrilas algo ou collelas antes de que estea tan madura que os paxaros sean capaces a quitala. Se non podemos quitar a cabeza un pouco antes, cando xa lle caen os pétalos de arredor, e non quitar aí nas pipas, deixalas no que é a planta que cortamos, para que sigan como secando, como madurando. O mismo que se fai con espiga de millo. Ti apañas o millo e telo que deixar no carozo hasta que seque ben, poñelo ao sol e eso, antes de desbullalo, porque sigue como alimentándose do carozo. En este caso sería exactamente igual.
A outra pregunta é a planta da lufa. A lufa, que non te preocupes, porque a lufa, a pesar de ser unha cucurbitaceae, é un tipo de planta que non madura no verán. O sea que aí, agora no otoño, é cando empezan as lufas a estar algunhas secas, pero que non vai fora de tempo que teña todos os frutos verdes. O sea, é genial, están dentro do tempo. Así é a maneira, ten que esperar a que estean secos de todo, color palla, castañas total, para recollela, para que a lufa seque ben e podamos recoller as fibras para utilizar, pois, de diversas formas. Non sei, podense usar como esponja vegetal, como estropajo, como plantillas para facer para as botas ou para os tenis ou así. Así que, pois, tudo ben, creo que non me queda ninguna outra pregunta, que, bueno, dos girasoles. E xa estaría. Pois nada, un bico para Monse. E cando queira xa sabes onde está Nusca para remitirlle calquera outra dúbida que poidas ter. Mira, ia che dicir que pechamos o capítulo dos xirasois, pero que despois se nos dá tempo hai outra consultinha, vale. Entón non vou dicir nada. Por aquí, o que nos preguntan, o que nos din, é que ten un mandarino que deu sempre poucas, pero boas mandarinas. Este ano tamén está logrando mandarinas, pero dun xeito anómalo, todas por igual. Ensínanos unha foto, e dinos que están ben, e de repente escachan. Poderías darlle a túa opinión, Nusca? Porque mira, cheganos aquí dúas fotiños distintas. Sí, e ademais é un problema que, mira, antes de que acabaras de ler, xa sabía de que estabas falando, sí, porque é un problema común e depende do ano, é moito máis común aínda do que pensamos. O problema foi que hubo unha sequía prolongada e de repente ou rejou moito ou caeulle unha chuvia intensa. Que está pasando aquí? Cando unha planta sufre de sequía, toda a planta, o tronco, os frutos, as follas, retraen agua, o sea, están secos. Tan pronto como ven unha agua de repente, sin ser paulatina, o que fai o fruto é engordar. Pero como todo engorda antes o de dentro, o sea, hinchase antes o de dentro que o de fora, que lle leva máis tempo, neste caso, a piel. Entón, a piel non lle dá tempo a hinchar a velocidade que hincha o fruto de dentro e rebenta. O sea, iso é así. Foi un período de sequía e de repente agua, ben por chuvia ou ben porque ela sin querer arrejou ou así. Agora, as frutas esas que están abertas non teñen solución, o sea, non van a chegar a madurar. Eu aconsellolle que a retire do árbol porque non van a chegar a madurar e pode ser unha entrada de hongos. Ao estar o fruto así aberto, como non vai a madurar, o mellor que pode facer é quitala. Ao árbol non lle pasa nada, en absoluto. Simplemente foi eso, unha demanda de agua con demasiada agua e reventaron porque hincha máis o de dentro que o de fora. Nada máis que iso. E para o ano, para evitar isto, por se acaso, o que ten que facer é, se ven un julio, agosto, setiembre moi seco, o que debería de facer é acordarse de rejalo, porque a todo mundo nos acorda rejar os tomates e os pimentos. Non vai a ser que lle pase algo. Pero non sei por que motivo se nos olvidan os frutales. E despois pasan estas cousas que son tan características do problema que, claro, non nos damos conta, así que para o ano, un pouquiño de agua se hai un verán demasiado seco, para evitarse a eso. Pois aí está o consello, amiga, non o esquezas, se hai que regar un poquinho, regase neses meses que poden ser complicados de calor, de altas temperaturas. Sí. Por aquí Mari de Xuño dinos que quería saber se poden secar sementes da Amaryllis velatona, que na súa terra chamase vara de San Xosé ou azucena rosa. Ese se pode, que lle contes, Nusca, como se fai. Xa sei que se planta de bulbo, pero era para mandarlle a unha amiga e os bulbos son moi grandes. Fíxome gracia isto de mandarlle a unha amiga, porque como de... Non era para mí, era para unha amiga, pero sei que neste caso é verdad. Neste caso é verdad, porque mira, iso iba a responder, millor nase de bulbo, porque as plantas de bulbo normalmente de semente lle costa un pouquiño máis. Neste caso, eu chamolle as usenas, sí que teñen semente, mira, si a flor foi polinizada, que non todas son, agora mismo, en outubro, van a criar como un pequeniño bulbo, como se fora unha ceboliña na parte de arriba, donde tivo as flores. Temos que esperar hasta que empece a abrir de por sí, non abrilo nos á forza, porque estarían inmaduras as sementes. En dentro ten unhas sementes como moi planas, como se foran botóns. O sea, o que pasa que non son sementes que valan
para jardar moito tempo, ao mellor un mes ou así, pero logo as hai que meter na terra, porque empezan como a querer germinar e morren se non teñen terra. Co cal, se non lle poden mandar un bulbo, ainda que sea dos pequeniños, pois que lle mande as sementes cando empece a abrir esa pequena ceboliña que forma arriba, que realmente é o útero que está inflamado, é como se fora un embarazo. E cando empece a abrir, que as quite, que llas envíe rápido, e que non as jarde, que as meta en terriña húmeda, sin enterralas moito, porque son tan planas que se as enterramos moito, o germe non chega arriba de todo. Vale? Entón, todo máis a 1 centímetro, espero que sí que as consiga. Así, desta maneira. Moito ánimo, a ver se as conseguimos, xa nos contarás. Veña. Viaxamos agora ata Vigo da man de Nieves, que che di, Nusca, vin as túas fabas, as que lle chamas, ollo que xa aprendín a lección eu tamén, nentellas. Nentellas con N. E a miña pregunta é se deixas a raíz da planta na horta dun ano para outro, pois, se non me equivoco, teñen unha raíz que parece o cañoto dunha cana. Estou a referir ás dos 7 anos. Tamén nos di que os seus xirasois tiveron moitas flores por planta, pode ser que por iso que as pipas dos que están secos sexan moi pequenas. Pregúntache, tería que terlle sacado algunhas para que outras se desenvolvesen? Vamos a empezar, bueno, un saludiño a como é Nieves, non? A Nieves. Moitísimas gracias pola consulta. Vou a empezar polos girasoles. Mira, hai girasoles que son ornamentales, que é o que me parece que é na foto totalmente ornamental. Os ornamentales solen derivar en varias cabezas, non hai nada que poidas facer para evitalo. Quero dicir, vai a sacarse a moitas cabezas. Se for un girasol de dar pipa, a ver, que é ornamental, pero ten pipas, o que pasa que o seu valor culinario é moi baixo, porque son tan chiquitinas que perderíamos moito máis tempo en tostalas, en asalas e despois en esconchalas, que non ten apenas alimento, non? Entón, estas son moi boas para ter para os paxariños. Se quixeras girasoles para consumir, aconselloche que compres xa pipa de girasol para consumir, porque xa suele facer unha sola cabeza. A non ser que sufra daño no ápice, na parte de arriba, é que deriven dúas. Pero normalmente estas que son ornamentales poden sacar hasta 20 flores cada pesa, e chegar a medir pois 5 metros de altura ben, sin problema ningún. A outra pregunta... Así, as nentellas dos 7 anos. Efectivamente, este tipo de nentellas, que se chama Violeta Scarner Red, eso, é un tipo de nentella que sobrevive ano tras ano tras ano, a non ser que haga un encharcamento moi intenso e que pudre esa raíz. É unha raíz que ano tras ano vai engordando máis. Fai un tubérculo non parecido, como dixía ela, a unha cana, que va. Fai un tubérculo como se fora unha patata deforme de 7 kilos. O sea, enorme, cada ano máis grande. Por iso é capaz de rebrotar das súas propias cenizas de un ano para outro. E mentras ese tubérculo non sufra daños por culpa de un rato ou de humedade intensa que o pudra, eso rebrota toda a vida. Chamaña dos 7 anos, pero pode durar 40. Quero dicir, non ten fin se coidamos un tubérculo. Non todas as nentellas fan isto, que non todas as nentellas teñen a capacidade de ter tuberosis, ou sea, de faceren como un tubérculo na raíz, é unha raíz normal. Esas morren, son de temporada. Pero esta, dos 7 anos, sí que forma un cañoto importante. Gordo. A seguinte consulta, esperemos que non chegue tarde a resposta, porque nos din por aquí... Os grelos aínda se poden botar para a seguinte lúa minguante, porque a esta persona naceronlle mal. Non lle naceron moi ben. Mira, a pregunta nunca ven tarde, porque ainda que fóramos fora de tempo para plantalos, aprenderíamos como facelo para o ano que ven. Os grelos rabisas, que todos os grelos antes son rabisas, plántanse a finales de agosto, empézanse a plantar a finales de agosto polo motivo de que, como non se rejan, e non pode darlle moito calor nin demasiado chuvia mentras non son grandes, as características que temos climatológicas na nosa terra son as ideales, por iso non se plantan en Málaga, porque non se darían ben. A finales de agosto, a partir de finales de agosto, as humedades que hai pola noite cheganlle como de rejadío para estas plantas. É xusto a agua que necesitan para empezar a germinar.
pero pódense sementar durante todo o mes de agosto, bueno, finales de agosto, setiembre, outubro e noviembre. Diciembre xa sería un pouquiño tarde, porque nos botamos encima con heladas, con hielo, con moito frío, con demasiada agua e non chegarían a germinar ben. Pero nos meses de outubro e noviembre poden empezar a botar outra vez rabixas, pero sin problema ningún. Pois veña, moito ánimo e a seguinte consulta, Iago, que imos a bo ritmo esta tarde. Seguinte consulta da man de Mercedes, que che quería preguntar, Nusca, se os ourizos do castiñeiro se poden botar á composteira. Moitas grazas tamén a todo o equipo, por este fantástico programa. Isto pono aquí, Sí. No, Iago non inventa. Non inventaste, sí. Moitísimas gracias, Mercedes. Mira, indudablemente, claro que sí. A unha composteira, o que necesita unha composteira para ter vida, para ter microorganismos e para descompoñer ben, necesita dous tipos de cousas que se botan. Unha verde e outra seca. A verde aportaríalle nitrógeno e a seca aportaríalle carbono, que é necesario para que os microorganismos podan reproducirse e podan alimentarse. As cousas secas poden ser, en este caso, como distí, os ouriços secos das castañas, sería a parte de carbono. Si non, pois, poderíamos aportar con palla seca, con cachiños de madeira, con serrín, con cartón, castaño, sin tintas. E despois a parte verde, pois eso, con esterco de animales ou con restos de fruta ou con erva que xa cortamos. Pero é super importante facer sempre capas, hai que pensar en capas. E os ouriços aportarían a parte seca, o sea que totalmente sí. Porque, mira, permíteme un inciso, Nusca, pero ao final, nas casas nas que temos moitos castiñeiros, enchese todo o chan durante os meses de outono de ourizos que, en realidade, poderían ter outro uso. Hai algo que podemos facer con eles para aproveitalos? O millor que podemos facer, se non os necesitamos, é deixalos ali, porque regeneran a terra. Sirvenlle de alimento e de estancia a moitos bichos do inverno tamén, bueno, tamén algúns malos, pero entón hai moito tipo sardillas e así que van comer as castañas que quedan. Se non os necesitamos, o mellor que podemos facer é deixalos para que a naturaleza os descompoña e sirvan outra vez ao árbol de materia orgánica para volver a ter alimento para o ano que ven. Pois mira, deixamos ali os ourizos e ala, intentar non pincharse o eso sí, e co zapato bo sempre con botas. Por aquí Carmela de Ourense dinos que ten árbores de aguacates, un ten 9 anos e non dá nin flores. Que lle pode facer, Nusca? A verdade é que nunca o podo. A ver, aquí hai moitas claves sin contestar. Ten varios árboles, entón non sabemos cantos anos teñen os outros árboles. Este que lle ten... Parece un problema de matemáticas. Un tren sae de Madrid a... A ver, é verdad que di que ten un árbol que ten 9 anos e despois que ten outros, pero ao mellor os outros son pequechiños. 9 anos non é moito tempo para un árbol de aguacate, dependendo de se o fixo ela de semente ou se o comprou xa inxertado. Inxertado con 8 ou 9 anos só podía dar algún aguacate, pero se é feito de cuña, hasta os 12, 14, 15, que va, non é aínda tempo de que un aguacate dea aguacates. Se é de pepita, se o fixo ela germinar de cuña, poden pasar 15 anos ben sin problema. Que nunca o podou, ten que intentar que non medre moito, porque un aguacate, se o deixamos ir co ápice para arriba, colle non sei, a altura de un eucalipto, o sea, medra moitísimo. Entón non nos valería de moito. Hai no que podar para telo controlado un pouquiño de altura, porque senón váisenos de madre. E que non lle bote flores, ao millor teño que pensar que ao mellor ela está esperando unha flor parecida a que bota o xiruela, a que bota a masanseira, a que bota... a flor do aguacate é totalmente diferente, é tan pequena que ti ao mellor pásache totalmente desapercibida, porque fai como se fora un racimo de algo que é verde clariño, e esas son as flores, porque son moi pequeniñas. E ao mellor ela está esperando a topar, non sei, pois unha especie de flor parecida a unha margarita ou así, e non é. É tan chiquitina que pasa desapercibida, sabes? Hai que fijarse e conocelas, vese ben a flor macho, a flor femia, pero é como un racimo verde clariño. E ao mellor é outro problema. Saberemos para máis pa diante a ver que lle fan eses frutales todos que ten xuntos. A ver que pasa, imos cunha consulta máis xa para ir rematando. Pois con esa última consulta de hoxe, outra consulta de Celi Extremaduro que tiñamos por aquí guardadiña, que nos di?
Fálovos para demostrarvos que os métodos de Nusca funcionan. Aquí vai un Mira exemplo. que... O ano pasado tirei sacos de tomates por culpa da tuta, que xa falamos algunha vez sí, dela. é verdad. Este ano seguín o consello de Nusca e plantei todo arredor do bancal plantas aromáticas e tamén flores. Pola mañá e ao atardecer iba a vixiar as tomateiras e teño que dicir que si atopei sobre media dúcia de tuta que son gusaniños, non? Sí, un tipo de gusanillo. Vale, pois media dúcia destes gusaniños e iba erradicando o problema. Pero este ano si puiden comer tomates e facer a salsa, grazas Nusca por darnos tanto a cambio de nada. Pois mira, este non era unha consulta, este era unha proba de que funciona. Pero de todos os xeitos gustaríame recalcar que claro, cando intentamos levar avante unha horta de maneira orgánica, natural, sostible, regenerativa, témolo que compensar con moitísimo máis tempo. Esta persona, o seu mérito é dela, porque iba pola mañán e iba pola tarde a vigilar, que é o que hai que facer, porque realmente nos, ao non botarlle venenos que actúen inmediatamente nos problemas que temos na horta, témolo que compensar con máis vigilancia, estando continuamente encima, sabes? O sea que o mérito é para Celi tamén, bueno, e moitísimas gracias Celi, porque sempre está aí, sei que sempre está aí. Aí está, sempre esta boa amiga Feli, e o resto tamén de ointes do programa a tarde, desta sección en concreto de Nusca Chousa, que volverá de hoxe en 7 días. De hoxe en 7 días, aquí estou. A ver como ven o tempo. A anunciar o fin de semana. Remate de verán en pleno outono. Maravilloso, aquí sí, veña, hasta a semana. Ata logo, Nusca, ata logo. Son as 6:27.